Nos vamos con un tema dedicado especialmente a unha rapaza que teño enfrente que se chama Begoña, porque hoxe temos o seu mozo por aquí coa cámara, porque isto é un documental para CNN, Discovery Channel e todo eso. Entón vas apañado hoxe, levamos un día. Bueno, vimos a la. O siguiente tema é Ti e máis eu.